Urbaser leva no seu ADN a conflitividade. Así de contundentes son os traballadores do Servizo de Recollida do Lixo en Vilagarcía. Esta mañá celebraron a súa primeira concentración reclamando un convenio digno. Fano 2 meses despois de que esta firma se fixese coa concesión do servizo na cidade. Desde maio ganou o concurso o novo pliego a empresa Urbaser e desde esa fecha vimos reclamando que se sente a falar con nós a negociar o convenio, xa que nós, por cuestións do pliego, a empresa anterior, retrasos por parte do Concello e tal, pois levamos desde decembro do 21 sin convenio colectivo. Ante a protesta, a empresa reaccionou comprometéndose a convocar o luns a mesa de negociación do convenio laboral e o mínimo que exixían esta mañá os traballadores. Non lle preocupa a nosa situación e o queren tomar con moita calma. E nós, pois, cansamos e estamos fartos de esperar e de boas palabras. Temos que negociar un convenio xa, presentámoslle unhas condicións para negociar ese convenio. Os traballadores recoñecen non ser moi optimistas porque din coñecer de sobra as actitudes desta empresa noutros puntos do país. Por exemplo, agora mismo, creo que po día 20 ten unha folga convocada en Ribeira, en Ames hubo problemas, en Santiago problemas, ten o récord histórico en Galicia dun conflito en Lugo nos anos 20 de 56 días neste tema. A ver, é unha empresa que no seu ADN leva a conflitividade. O alcalde da cidade e varios concelleiros do goberno achegáronse esta mañá ata a protesta. Foi o propio alcalde, Alberto Varela, que lles comunicou o compromiso adquirido pola empresa de convocalos para iniciar as conversas de cara á renovación do convenio laboral. Vimos dunha situación onde damos unha pérdida de poder adquisitivo casi dun 18% e a relación laboral, pois, un momento, vimos dunha precariedade de 3 anos, maquinaria antigua, bella, a plantilla non aumentou, bueno, unha serie de circunstancias que temos que sentar a falar xa. O goberno local está actuando de mediador neste conflicto dende hai xa tempo. Os traballadores, entre tanto, manteñen o seu calendario de protestas á espera dos avances que poida haber a vindeira semana.